Recibo cartas frecuentemente. Nos últimos anos case a diario. Todo o mundo sabe que teño un don, exhalo endorfinas. Partillo unha parte da miña innata felicidade con quen está perto de min. Cando recibín esa carta pensei que isto tiña ido demasiado lonxe, visitar 5 casas na Galiza, ese lugar cincento, ese país da saudade. Mais ao mesmo tempo pensei que debía ir, pensei que precisaban de min. De camiño un sueco díxome que Galiza non era o fin da terra, senón o centro do mar. Cando por fin cheguei a casa encontreime con ese home e esa muller. Estaban a esperarme. Atravesaron comigo a planta térrea flanqueada por 2 patios. Mostráronme a escada de labra precisa, unha greta sinuosa que percorre a casa de cima para baixo. Dixéronme que a casa reivindica o horizonte e o sol que se perde cada tarde alén do cabo Fisterra. Acho que eran os arquitectos. Viaxando para o interior da Galiza comprendín que non todo é pasado. Vin a luz riscando a bruma. Comprobei que bastan 2 espellos para construir un labirinto. E descubrín unha gruta debaixo da auga. Máis tarde, no extremo sur, oín falar de muros movidos pola brisa.
Concluín a miña viaxe nunha ría onde un home me explicou que a madeira resucita ao saír do mar. Foi duro voltar para casa.